10 usuarios de Ámbar melloraron a súa autoxestión grazas ao programa Autoxestores, posto en marcha coa colaboración da Fundación La Caixa. A Asociación Ámbar desenvolve este proxecto para mellorar a autoxestión e autodeterminación das persoas con discapacidade. 10 usuarios de Ámbar melloraron a súa autoxestión grazas ao programa Autoxestores, posto en marcha coa colaboración da Fundación La Caixa. A Asociación Ámbar formulouse a necesidade de levar a cabo este proxecto para desenvolver a autoxestión e autodeterminación das persoas con discapacidade. O seu obxectivo non é outro que axudar aos participantes a entender os seus dereitos e poñelos en práctica, mediante os apoios necesarios para a inclusión social e a mellora da calidade de vida. Os resultados deste programa foron presentados nun acto realizado no Centro de Recursos da Asociación Ámbar, en Friós, polo director da área de negocios Santiago Barbanza da entidade bancaria CaixaBank, Antonio Lema. A presidenta de Ámbar, Milagros Rei, e algún dos responsables e participantes do programa. Que o ano pasado, pois, a obra social de la Caixa portouse moi ben ca nosa asociación. Bueno, tiñamos un proxecto que nos confiábamos en él e creíamos en él, consideramos que é moi importante para que as persoas con diversidade crean en si mesmas e fagan cousas na sociedade, e bueno, dentro da cabeza das responsables xunto cos chicos aí pois, elaboraron un proxecto que bueno, se ve que la Caixa creou en él. Entonces, pola miña parte, eso, darlle as gracias a todos os que estades aquí presentes e os que fixeron posible que esa partida viñera para este proxecto, que os que non están aquí, pois vos mesmos lle dar esas gracias no nombre da asociación, e felicitar os muchachos, muchachas que participan, porque siguen participando en este proxecto. Obra Social La Caixa mantén o seu compromiso coa sociedade galega, incrementando este ano nun 1 millón de euros a aportación realizada en Galicia con respecto ao pasado ano. Este ano ascende a aportación a 9 millóns de euros. Nesta liña de achegas colaboraron tamén con Ámbar. Nos temos programas propios, contamos con iniciativas propias, pero tamén unha gran parte da nosa actividade se centra en colaborar con asociacións como Ámbar, porque desde o punto de vista de optimizar os costes, pues, é moito máis fácil chegar a niveles locales como pode facer Ámbar. ¿No? Entón, en este caso, optimizamos os custos, colaboramos con Ámbar con este proxecto de autoxestión na diversidade con importe de 5.000 euros. ¿No? Que eu, como ben decías, bueno, pues, espero que tamén pola nosa parte non se quede aí, así como lle pedías os autogestores que continuaran con esta labor, que non é solo de inicio, senón que é de continuidade, pues, eu, pola nosa parte tamén espero poder continuar, que non vos quepa ninguna duda de que calquera iniciativa deste estilo que se desarrolle no Barbanza pues, vai contar con o noso respaldo. ¿No? A través deste programa realizouse un traballo específico para cada un dos participantes, dado que algúns non deciden por eles mesmos, senón que son as súas familias ou institucións as que se encargan. A finalidade do programa a longo prazo é consolidar un grupo pertencente á asociación no cal os integrantes teñan o seu propio espazo de participación para a procura de solucións aos problemas que se atopan, así como a oferta dun espazo para a expresión das súas inquietudes, no que coñezan as súas limitacións, as súas capacidades e os seus dereitos, e aprendan a planificar a ser responsables das súas eleccións e decisións, así o explicaron as terapeutas. Queremos que é un derecho para todos eso, poder decidir, tomar elecciones, decisiones sobre a nosa vida e tamén tener a autoridade de ser nosotros quienes decidamos sobre nosotros e o nuestro. Entón, a raíz de aí surgió, nos planteamos como objetivos pues, aumentar a autonomía, autogestión e autodeterminación de las personas con diversidade funcional, de, sobre todo, tamén, algo moi importante é visibilizarnos, darnos a ver en la comunidade, que a sociedade nos vea haciendo cosas cotidianas que hace todo o mundo, todo grupo de amigos, todo grupo de compañeros, pues, cosas tan diarias como irnos de viaje, irnos a un monólogo, irnos a cenar. O proxecto conseguimos 21.110 euros. Que, bueno, con esa subvención, pois, compramos equipo informático e, aparte, pois, realizamos dous viaxes. Un foi a Valencia e outro foi este ano a Barcelona.
Bueno, aparte de que facemos bastantes actividades, bueno, noso, o que consiste en todo momento é que eles decidan sempre pois, pois o que queren facer, tanto en relación ao ocio ou incluso pois, temas a tratar, inquietudes que teñen, as resolvemos semanalmente no grupo. Tamén é unha forma para que eles tamén adquieran habilidades sociales, bueno, tamén adquieran a forma de como solventar problemas tanto familiares como aquí dentro. Os usuarios que tiveron a oportunidade de participar deste programa agradecen á Fundación La Caixa a súa colaboración, dando conta dos bons resultados obtidos. Eu quero lle dar as gracias á Fundación La Caixa por creer en nós, que sigan creendo en nós, que nós podemos. Podemos ser como calquera. A experiencia que foi increíble. Foi unhas vacacións inolvidables. Gracias á Caixa, porque nós... Nos inquietuvernos cartas, non nos puñíanos a gastar eses cartas, non, para... Que vistes por aí, a ver, que vistes de vacación? Vimos de todo, vimos de todo, pasámoslo moi, moi ben. Gracias a autogestores, Ya cojo el transporte, pero me costó mucho porque al principio venían las monitoras y me esperaban las monitoras en la estación de autobús y mi madre me acompañaba a la estación donde vivo yo y eso fue a principio, pero ahora ya cojo el autobús yo sola. Y manejo el dinero que me cuesta mucho y poco a poco estoy ahí manejando yo el dinero. Muy bien. Este programa co que os usuarios de AMBA realizaron varias saídas e viaxes sacou á luz tamén a existencia de numerosas barreiras arquitectónicas e sociais. A veces pouquiño, pouquiño yo, con a axuda de nós, se nos queren que lle demos axuda, conseguimos que millore o país. As aceras, que non haba tantas barreras arquitectónicas e tantas barreras sociales tamén. Este proxecto foi realizado grazas á aportación económica da Fundación La Caixa, ca cal se firmou un convenio anual que rematará en setembro do 2016 por un importe que supera os 21.000 euros. O programa, que comezou en marzo do pasado ano, ten unha duración anual prorrogable.